是是是。我们是喜欢的。Ola, bons días. Imos comezar esta xornada de hoxe, moi intensa e tamén penso que moi entrañable, dedicada ao tema xeral mulleres e historia, pero máis concretamente á figura de a saudosa figura, que diríamos, de Olga Gallego Domínguez. En primeiro lugar, para presentar a xornada, o seu contido, etcétera, vai ten a palabra a profesora María José Agra Romero, que alén de ser profesora da Facultade de Filosofía, é membro do plenario do Consello da Cultura Galega, é presidenta da Comisión de Igualdade, por tanto ten unha participación directa tanto na conocimento de Olga Gallego como tamén desde o seu traballo corporativo nesta institución no plenario do Consello. Dixen presidente, eres coordinadora, non? Si, non sabe. Pero, ou que sexa, bueno, a que goberna aquel. Vale, tes a palabra. Bos días, gracias, presidente. Un ano máis, a Comisión de Igualdade do Consello da Cultura Galega dá benvida e amosa o seu agradecemento a todas e todos que nos están aquí para asistir e participar nesta jornada sobre mulleres e historia que ten como centro a Olga Gallego Domínguez. Cando aló polo mes de xuño do 2010, a Comisión de Igualdade decidiu que a xornada anual correspondente ao 2011 fose dedicada a recoñecer e difundir a trayectoria, a obra desta historiadora arquiveira académica numeraria da RAC, sempre baixo o prisma de que non se trata dunha homenaxe, por máis que neste caso ben merecida, e xa tiña sido varias homenaxes, senón co objetivo de contribuir á visibilización e á transmisión de coñecemento, de propiciar un espazo de reflexión e debate, promovendo visións máis completas e máis complexas das súas achegas como investigadora e profesional. Decía que aló polo mes de xuño de 2010 non contábamos con que ela finalmente non ia estar connosco neste día. O noso convite chegaba tarde. Malia todo, a Comisión de Igualdade considerou que a xornada sería ter sentido e a ser necesaria, facendo máis hincapé se cabe no seu legado vital e intelectual, en particular para as novas generacións e na importancia de dispor dunha cartografía no álbum de mulleres, o noso punto de documentación. No álbum de mulleres están recollidas as biografías de outras arquiveiras e bibliotecarias financeiras como Juana Calderín, en unha formación intelectual centrada a Ortega e a María Zambrano, foi tesoreira da Asociación de Bibliotecarios e Bibliógrafos, que escribiu sobre as bibliotecas de hospital tristemente paseadas. E Luis Acuesta, unha directora republicana da Biblioteca Nacional, sentén o seu primeiro destino, tras acceder ao corpo participativo de arquiveiros bibliotecarios e arqueólogos na Luisa. O premio Duquesa de Alba por un texto inédito, El feminismo e sus orientaciones actuales, no ano 1929. No caso de Olga Gallego Domínguez, valorouse que era merecedora de algo máis que unha bibliografía. Como se recolle no bítico da xornada, un dos seus objetivos é contribuir a través da figura desta profesional a visibilizar o labor de tantas mulleres que sostuveron e sosteñen o sistema de arquivos e bibliotecas públicas. Ao longo do día iremos vendo as distintas facetas de Olga Gallego, desta herdeira da tradición humanista, segundo a dimensión científica e de memoria, compaxinando reflexión e debate, o fío da obra e da vida dunha muller que como profesional e como investigadora ten feito unha enorme contribución á historia galega e universal. E falando de historia, non quisera pasar por alto nesta presentación que no ano 2008 publica Historia da Muller e Mulleres sobre el Sar dos séculos 14 a 18, vindo así a fornecer con esta obra a historia das mulleres en Galicia.
historia que agromou máis seriamente aquí que noutros países, sendo que aínda queda moito por facer. Na introducción á obra podemos ver como se refire a vinculación entre a historia das mulleres e a política, isto é, a aparición do feminismo como impulsor e propiciando o desenvolvemento dun campo documentado de todos os aspectos da vida das mulleres no pasado. Neste traballo, o Olga Gallego deixa o seu reconocimiento ás mulleres anónimas, ás mulleres correntes, a súa atención e preocupación por, tomando eu prestadas as palabras de Santo Ascolén, as mortas da fosa común e as do mausoleo. E como estamos, seguimos a seguir falando de historia, rematarei botando man esta vez unha filósofa política, Linda Tobili, que subliña que moitos consideran que é un feito incontrovertible que a discriminación que o feminismo pretendeu contrarrestar é cousa do pasado. Dende esta perspectiva, dinos Tobili, a igualdade de xénero é un feito legal á espera da súa plena realización social, o cal, de acordo coa lógica do progreso histórico, é inminente. Poderíamos traducir estas idónicas palabras aplicando a fórmula máxica, malo será. Mas compra aplicar outra lógica, aquela que supón que avanzar, e cando menos non retroceder en tempos de crise, avanzar na igualdade non é cousa do pasado, nin pode reducirse a un xogo, ainda que se xa por as cadeiras. Finalmente, a Comisión de Igualdade, no seu nome, quere agradecer as diferentes entidades e persoas externas ao Consello da Cultura Galega que colaboraron na cartografía Olga Gallego Domínguez. A Pedro López Gómez, a Pilar Gallego Domínguez, con un agradecemento moi especial, pois nos acompañará na xornada de hoxe, a Lola Pereira, a Alfonso Vázquez Monxardín, a Isaac Díaz Pardo. As institucións, Biblioteca da Fundación Penzol, o Museo Arqueolóxico Provincial de Ourense e a Real Academia Galega. Aos colectivos, a Navad Galicia e o grupo Marcelo Macías. Aos xornais e revistas, Boletín Auriense, El Correo Gallego, Faro de Vigo, El Progreso, La Voz de Galicia. As editoriais, Edicións do Castro, Editorial Galaxia e a grupo El Correo. Agradecemos tamén especialmente o personal do Consello de Cultura Galega que participou na posta en marcha da xornada e na realización da cartografía Olga Gallego para o álbum de mulleres. Anxos García Sumai, Aurora Fernández Díaz, Beatriz Pérez Mosquera, Begoña Tajes Marcote, Eliseo Fernández Arias, Irene Gómez Menéndez, José Lens Bruña, Luis Iglesias Enríquez, Manuel Gago Mariño, Miguel Alonso Fachado, Prudencio Viveiro Mogo, Rosa Neiros Díaz, Teresa Navarro Quinteiro. Por último, agradecerle a María Mariño, a técnica do Consello e as coordinadoras, Concha Varela e Carmen Pérez Pais, o levar a bo término e que o traballo que desde hai un ano se comezou para que hoxe podamos estar aquí e, male a que non este, non se é posible que este Olga Gallego, podamos aprender da súa mestría. Gracias por estar aquí neste día chuvioso e espero que este todo ben e que podamos disfrutar da xornada. Gracias. Muy ben, eu creo que está todo dito, ou casi todo. Querei só unhas palabras para non ser descortés coa miña compañera de mesa e despois xa pasamos ao que é importante, polo menos desde o punto de vista ou en comparación con o que eu vou dicir, que é a conferencia de Pedro López. O que quería dicir é que esta serie que está facendo a Comisión de Igualdade sobre mulleres e historia, que este ano ten un perfil un pouco especial porque a Gadaña actuou de forma improvisa sin contar connosco, por tanto impideu que Olga Gallego pudera estar aquí connosco nesta sesión. É unha forma, creo que modesta, pero espero que eficaz, de facer presente e de chamar a atención sobre o papel que en distintos ámbitos da ciencia, da cultura, desempeñaron mulleres importantes na tradición, digamos que ilustrada galega. En este caso, creo que a escolla de Olga Gallego foi moi oportuna por parte da Comisión de Igualdade,
Olga Gallego, ademais, ven dunha estirpe de persoas vinculadas a ese modo de facer silandeiro, traballo e cultura. Como son en xeral os arquiveiros, pero máis concretamente algúns deles que, como Olga Gallego, sempre antepuxeron os intereses colectivos, o interese individual. Eu non a tratei moito, pero si algo desde o punto de vista de usuario de arquivos e despois tamén de colega breve no plenario da Real Academia Galega en moitos outros ámbitos, e sempre admirei dela a súa contención e o seu rigor. Aparentemente parecía ser algo distante e incluso dura, pero era dunha tenrura que só había que rascar un pouco para encontrala, non? Os que a conocen mellor, moitos aquí presentes, tratárona con moita máis frecuencia que a min, poderán atestiguar ou non estas palabras, pero pareceme que nela latía sempre unha vontade de servir mellor a comunidade a través dunha institución da memoria, como se falou antes aquí, moito, como son os arquivos. Tivo tamén vos compañeros, vos mestres, vos institucións onde desenvolverse, para empezar, Ferro Couselo en Ourense. Non é unha casualidade que Olga Gallego saíse de Ourense, que sexe de Ourense, porque a verdade é que, como xa tamén se falou estes días aquí, a Comisión Provincial de Monumentos e a Ordenación da Memoria na provincia de Ourense tivo un perfil especial dentro do contexto de Galicia. Isto fomentou, creo que tamén axudaron outras personas, como algúns ilustres profesores do Instituto de Ourense, mestres do Tero Pedraio, tal que Marcelo Macías e algúns máis, pero tamén nese ambiente, nese caldo de cultivo, é onde saíron persoas como Ferro Couselo e agora como Olga Gallego. Logo a súa colaboración coa Fundación Penzol, coa Academia e o retorno xa como arquiveira ourense certifican este compromiso, por unha parte, cunha técnica, unha pericia e un saber facer, e por outra parte, cunha cultura, cunha identidade. De modo que, por todas estas razóns, creo que foi moi merecido e moi xusto que a Comisión de Igualdade pensase nela. Eu celebro que así fose, non celebro que non este aquí presente, pero non estaba previsto. Dado que todos os agradecementos xa están feitos por parte de María José, eu só teño que dicir que gracias a María José se fai todo isto, e así xa vai no lote todos os agradecementos que la fixo a persoas e institucións coas que eu concordo e ao que me sumo. De modo que só me queda por decir que creo que ela non dixo, que moito agradecer aos ponentes e participantes, de que dixo forma indirecta, creo, a súa presencia, o seu contributo, teren accedido a participar conosco nesta sesión de Mulleres e Historia, e desexarvos a todos que teñades unha xornada que este á altura de Olga Gallego, que sei que vai estar á altura daquela persona que nos convoca na sesión de hoxe. Gracias. Thank you.
Reclamo de novo a súa atención, neste caso con argumentos tamén de moito peso, para que se dispoñan a seguir a conferencia que vai pronunciar o amigo e experto en arquivística, documentación e tantas cousas, Pedro López Gómez. Non é a primeira vez, nin a segunda, que está nesta tribuna, nin nesta casa. Creo que todos os presentes o coñecen, de modo que eu non vou a cometer a torpeza de ler o seu currículum, que ademais é bastante longo, pero sí de chamar a atención sobre algúns aspectos singulares que me parecen dignos e acaídos para o tema que aquí nos ocupa. Como saben, ele é catedrático da área de biblioteconomía e documentación, se non estou errado, sí, señor. Da Universidade da Coruña, no seu campus de Ferrol, ou cambiou? De momento non. De momento non. Pero esta é unha terceira vida que el ten, porque ao longo da súa evolución profesional pois pasou por moitos lugares, sempre deixando as cousas de forma distinta como as atopou. O cual non é moi frecuente, porque a xente tende a cambiar as cousas de sitio, pero no mesmo espacio topográfico. Pedro reasignalles o sentido. Entón, estivo en Pontevedra durante moitos anos como arquiveiro, director do Arquivo Histórico Provincial,
non solo puxo sobre o tapete o Arquivo Histórico Provincial, sino que animou a moitos investigadores a que o usasen, fixo do arquivo un lugar vivo, participou en algunhas contendas cidadáns, algunhas erradas, por suerte, moi importantes naquela altura, outras se aprende dos erros. E outras gañadas, tamén hai que dicilo. Convirteu que era un arquivo histórico provincial que non era nada especial nun punto de referencia, incluso quase nun mito dentro da arquivística galega. Ali creo que tamén foi un espello de formación para moitos outros arquiveiros ou estudantes de arquivística que había na altura na universidade, e que viron en Pedro López pois unha forma distinta de entender os arquivos. Logo, no arquivo do Reino de Galicia, na Coruña, xa, como dirían en términos episcopais, era, parecía que un destino de término, non? Xa, ir ao arquivo, xa incluso hasta con vivenda, que non foi usada. Non foi usada, xa. Porque aí ven a raíz republicana e de rigor moral que adorna a Pedro, non foi usada esa vivenda como un privilexio que ven de tempos antigos. Non direi franquista, sino tamén de antes de Franco. Bueno, isto non quere dicir que os que vivan en vivendas do Estado deban de desocupalas, porque non, hoxe non están aquí os indignados, e por tanto non toca. Pero en fin, isto é unha forma, un comportamento que define a persoa, por tanto algo ten que ver. No arquivo do Reino de Galicia pois continuou, creo que, pero agrandando o que fixo no Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra, donde ademais formou algúns arquiveiros que hoxe siguen a súa, que siguen sendo honra e prez, algúns aquí presentes, como Gabriel, da Arquivística Galega, e María, e fin, e outros que quizá me esqueza, pero como eles foron alumnos meus, poido, teño o dereito de citalos. Porque Mariola, que tamén foi aluna, non estaba estaba noutro sitio, noutra dependencia, non? Estabas tamén ali? Ah, pensei que estabas... Pontevedra. Ah, pues, bueno. Bueno, pues vai todo no lote. Bueno, finalmente, como arquiveiro profesional, tivo unha experiencia agridulce, diría eu. Interesante. É interesante, no Arquivo da Corona de Aragón, en Barcelona. E dai tomou outro roteiro na súa vida, que foi o de deixar de ser arquiveiro e pasar a ser profesor de arquiveiros e de documentalistas e de bibliotecarios, se é o caso, ou non de, quizá tamén de conservadores de museos, se fose tamén, pero ainda moi lateralmente, non? E isto é o que o levou a ser profesor da Universidade da Coruña desde hai moitos anos. Un profesor que, como é normal este tipo de personas, pues, confía máis no que sabe que nas oportunidades, digamos, administrativas que se lle presentan. E é unha das cousas moi chungas que lle pasaron a Pedro, que creo que se pode contar, que a universidade convocou unha praza e ele se esqueceu de asinar a petición para ocupar esa praza. De modo que quedou deserta, porque Dios tamén guiou os seus pasos, de modo que non houve aunque houver outro competidor, o mellor tamén quedaba deserta, non? Pero se non estuvera ele e hai outro concursante, o mellor sucedía algo non querido, de modo que esta especie de sabio despistado tamén adorna que é Pedro, non? E finalmente, fora desto, creo que Pedro fixou moito traballo fora dos arquivos, como decía xa, de Pontevedra, naquela loita cidadán, pero fixo moito traballo como asesor, como impartindo cursiños, másteres en Galicia, en España, fora de España. Fixo aquí no seu currículum en Portugal, en Centroamérica, en Brasil. Envidiable vida, porque a veces pensa que o arquiveiro é unha persona que está ali espantando o pó dos documentos, e que está todos os días a ver se pode vivir, e que está cerrado nun pequeno gabinete. A vida de Pedro é ten incluso esos componentes de vida mundana, de estar en Panamá, de estar en Recife, en o estado de Pernambuco, de ir a moitas universidades europeas, en fin, que é unha profesión moi digna
é moi atractiva, a de Arquiveiro, e Pedro é un dos que máis a dignificou, polo menos no que eu levo visto aquí en Galicia, e, por tanto, nunca tuve a ocasión de presentarte, e aproveito para decir todo isto como homenaxe ao amigo, e ao que sempre, como titular dos arquivos, nas poucas voces que eu fomo aos arquivos, que hai tempo xa que non piso, sempre me acolleu moi cariñosamente e me axudou moito. De modo que, benvido e moito gracias. Moitas gracias, eu, por esta presentación tan persoal e, sobre todo, tan divertida, porque descubro que a miña vida realmente foi unha vida fascinante. Por tanto, eu penso que lamentablemente a miña intervención non va a ser tan animada como a presentación, pero de calquera forma é un bo comenzo. Bueno, teño que agradecer evidentemente a Ramón Villares esta presentación tan entrañable e no plano formal evidentemente a invitación que o Consello de Cultura Galega ten feito para que eu participase nas xornadas e igualmente a Comisión de Igualdade María José Agra por esta participación e tamén teño que agradecer as dúas coordinadoras que están ali despistadas saludando a Pilar Gallego, a quen damos as gracias tamén por a súa presencia, mesmo que non este a escoitarme porque é un pouco dura de oído, ¿verdad? Pero de calquera forma estamos moi contentos de que este aquí presente. Tamén quero dar as gracias a Marian Mariño, que ten sido a miña interlocutora para todas as cuestións da páxina de mulleres que se iba a dedicar a Olga en Gallego. Con todo isto, por suposto, tamén dar as gracias aos presentes que participan conmigo en esta homenaxe, queridos amigos, que xiramos de alguna forma en torno a figura de Olga Gallego, algunos amigos, otros colegas, otros alumnos, exalumnos. Bueno, a todos, moitas gracias por estar aquí. A miña intervención leva por título Olga Gallego, paixón por los arquivos. Bueno, una paixón como otra calquera, vidas tan divertidas como parece que fue a miña, ¿verdad? Pues aquí pasa o mesmo, pasión por los papéis, ¿no? Quero decir que en este texto que eu vou ler, porque o meu dominio da lingua galega ten os seus límites, vou a dividirlo en 7 puntos que iré enumerando, sobre todo para dar aos presentes a alegría de chegar ao último, que é o número 7. Por tanto, uno detrás de outro, iremos acercándonos ao final. O primeiro de todo, relativo a homenaxes e conmemoracións. Natalicios e defuncións constitúen fitos que nos serven para rememorar, é dicir, volver a recordar personas que deixaron unha pegada indeleble, unha forma de transcendencia, a marxe de creencias religiosas que nos ven avalada polas referencias do filósofo Lledó, citando o seu mestre Gadamer en entrevista televisada proxectada o 3 de octubre en que tamén citaba a Spinoza, ao falar da filosofía, non como reflexión sobre a morte, sino sobre a vida. Ou sobre ambas, dicimos, posto que morte e vida son, como sabemos, inseparables. Estas datas, pois, 1923 e 2010, que marcan o inicio e final da vida de Olga Gallego, deberán terse en conta para futuras conmemoracións. Estaredes de acordo conmigo en que, aparte destas celebracións, son moito máis gratas as homenaxes en que o destinatario, aínda en vida, en boas condicións intelectuais, se non físicas, poden sentirse arroupados polo agarimo e o respeto dos seus próximos, entendendo por tales non só a piña de familiares, amigos e colegas, sino tamén doutros cidadáns que se suman ao acto por consideración os valores que se reúnen na figura do homenaxeado. Non é esta a primeira homenaxe que se dedica a Olga Gallego, aínda que si a primeira tras o seu falecemento, pois recibió varios en vida. Podemos traer a colación a homenaxe que o Grupo de Traballo de Arquiveiros de Galicia lle rendeu en Ourense en 2005 co título Olga Gallego Arquiveira, unha homenaxe redundante, e que é a que se lle ofreció con motivo da entrega do Premio Casalba Trasalba en 2008 co poético título Olga Gallego Domínguez, o tecido da historia. Bonito, ¿verdad?
En ambos casos, dispomos dos textos coas contribucións de diferentes autores. No primeiro, cinguido ao ámbito profesional, arquiveiros de distintas administracións facían a súa glosa ou ofrecían un traballo ligado de algún xeito ás inquietudes teóricas da autora. No segundo, moito máis aberto, persoalidades do ámbito profesional, académico e universitario facían loada homenaxeada desde perspectivas moi variadas, como foi tamén a súa contribución intelectual á ciencia histórica e arquivística e á cultura en xeral. Engadimos hoxe estas xornadas en que outras persoas, colegas, discípulos, amigos, colaboradores diversos fan a súa particular ofrenda a Olga xa fallecida como mostra de afecto e admiración coa perspectiva de xénero que o Consello da Cultura Galega reivindica. Parte 2. Valores e virtudes de Olga Gallego. Nas páxinas mencionadas dedicadas a Olga Gallego, vimos vindicados algunos destes valores e virtudes. Dixéronse dela moitas e boas cousas. Comillas, unha das mellores arquiveiras que deu a nosa profesión, en opinión de Luis Martínez, contribuiu, comillas, a delimitación e aclaración de conceptos básicos, cree Antonio Heredia. Os seus magníficos traballos, di Daniel de Ocaña, aínda hoxe sitúannos con todas as consecuencias ante as cuestións primordiais do que facer profesional do arquiveiro. Bule-bule de actividade e traballo para Blanca Picabea el Espíritu, que todos nos conocemos que é, ¿verdad? E inteligente laboriosa, chamaba a don Paco Fernández del Riego. Arquiveira, compañera, amiga e mestra, clamaba María Dolores Pereira en nome do Grupo de Arquiveiros de Galicia. Armández Cerrín, actual presidente da RAG, e, comillas, bibliotecaria de raza. Non sei exactamente o que é eso, pero bibliotecaria de raza sona ben. Abnegada e eficiente, discreta e incansable, a cal a cultura galega lle debe o que levamos referido máis. E, finalmente, para Alfonso Zulueta, vicepresidente da Fundación Penzol, comillas tamén, é unha persoalidade senlleira da cultura galega, cuña a brillante bibliografía ateigada de traballos realizados fundamentalmente nos campos de historia da arquivística. Se nos asomamos aos medios de comunicación, atopamos epítetos que intentan condensar a súa actividade máis relevante, a xuicio do redactor, e dos que escollemos algúns con ánimo exemplarizante. Es en orden cronolóxico. Xornal de Galicia, en Crónica sin firma en 2008 con motivo do Premio Trasalba, denominaba a cun criterio só aproximado, pero non desacertado, bibliotecaria e documentalista. María Xesús Nogueira, no Progreso, no 2010, en sentida nota necrolóxica e correctamente chamaba a arquiveira. Pola súa banda, Xosé Manuel Pereiro, en reportaxe de El País, dedicado á súa designación como membro da Real Academia Galega en 1986, de xeito máis funcionalista, definía-a como experta en arquivos e investigación histórica. Tras o seu falecemento, La Voz de Galicia en nota de redacción en 2010, máis institucionalista, citaba o seu cargo de ex-directora do Arquivo Histórico de Ourense e membro da Real Academia Galega. E Manuel Hernández, en La Región, en 2010, chamaba-a historiadora. E todas estas cousas foi arquiveira, bibliotecaria, documentalista, historiadora, investigadora, académica e directora do Arquivo Histórico Provincial de Ourense. E máis cousas que mencionaremos. E finalmente, unha referencia ao seu aspecto físico, mesmo que eso se sea irrelevante, porque están as novas tecnoloxías, os audiovisuales e fotografías para elo, pero decía, resúmenos Alfonso Vázquez Monsardín, que aparte de esto que teño dito, afirmaba, cabelos inmaculadamente brancos, ollos faiscantes detrás dos lentes grosos, verbo áxil e rápido, de que non perde o tempo, amabilidade cautivadora e elegancia personificada. Podemos engadir a estas cualidades un fino sentido do humor e unha enorme discreción. Punto 3. Vamos avanzando. Vida e obra de Olga Gallego. Si no tivésemos un coñecemento directo sobre a vida e obra
de Olga Gallego Domínguez, poderíamos facernos unha idea aproximada de cales foron os seus trazos fundamentais a través de varias obras. O artículo que lle dedicou no seu día a Gran Enciclopedia Gallega, un dos que atopamos en xornais dixitales como Galicia Hoxe, por exemplo, en que di, nacida en Galicia, nos afirmamos, ni na súa lingua, ni na súa cultura, le son alleas, e parte da súa obra está en galego, polo que foi incluída no Diccionario de Escritores en Lingua Galega de Fernández del Riego, aínda que ben é certo que o grosso da súa producción bibliográfica está en castelán. E como responde ás súas actividades principais de arquiveira e de historiadora, atopámolo recollida nas bibliografías especializadas máis recentes e relevantes como as de Luis Miguel de la Cruz o Julio Cerdá, á espera de que se publique a nova biobibliografía do Corpo Facultativo de Arquiveiros que está en prensa. Bueno, lamentablemente non está en prensa porque a crisis, veño de enterarme, ten arrasado con esta obra, pero en cambio salió outra que non teño recollida sobre a bibliografía dos arquivos históricos provinciais, onde, evidentemente, o Arquivo Histórico Provincial de Ourense, a figura de Olga Gallego, ten un lugar preeminente. Ainda que a máis extensa de todas é que é a que elaborei con motivo da súa homenaxe en 2005 titulada Olga Gallego Domínguez, unha biobibliografía provisional e que hoxe, lamentablemente, podemos dar por definitivamente pechada coa súa actualización para a páxina que lle dedica o Consello da Cultura Galega nas súas mulleres de Galicia na web da institución. Sobre a vida e obra de Olga Gallego, quero destacar o seu dilatadísimo labor profesional exercido non só nos centros da súa responsabilidade en Vigo e en Ourense, sino tamén de forma desinteresada noutros centros de Vigo Ourense, que non vou citar, pero especialmente na Fundación Penzol e na Fundación Otero Pedrallo. O seu continuo labor docente que a converteu en mestra de moitos profesionais actuais e a súa xenerosa participación en encontros científicos sobre asuntos arquivísticos ou históricos, de cando en cando sin unha chega e de cando en cando sin que esa chega fora de interese. E as numerosísimas publicacións súas, máis dun centenar contabilizamos, plasmadas en libros, capítulos de libros, artículos de publicacións periódicas, folletos, relatorios ou comunicacións en actas de congresos, son reflexo de todo iso do seu intenso labor profesional. Esta presenza importante de Olga Gallego na docencia arquivística, a investigación científica e a actividade profesional non tería lugar ou sería, doutro xeito, non tan relevante se non confluísen nela tres circunstancias peculiares que o propio Ramón Villares ten señalado con anterioridade. Uno, a súa sólida formación en historia, paleografía, diplomática e arquivística, que lle permitió obter praza no Corpo Facultativo de Arquiveiros do Estado e que lle proporcionou unha poderosa ferramenta para a investigación e o traballo nos arquivos históricos, eu teño aquí posto históricos, pero cabería decir históricos e non históricos, onde achegou obras de referencia inexcusable. Dos, o seu talante aberto e colaborador do que fun beneficiario privilexiado, pero que tamén favoreceu a grupos de investigadores, asociacións profesionais e fundacións, algunas xa asinaladas. E tres, os seus dotes docentes, que xurdían de modo natural e lle permitían transmitir os seus coñecementos a partir de unha empatía cos seus alumnos, sempre predispostos a recibir as súas clases e que tiveron unha incidencia especial no marco da Escola Taller do Arquivo do Reino de Galicia. É unha cosa impresionante. As cousas máis difíciles e os alumnos a recibían sempre con unha sonrisa. A veces a paleografía e a diplomática, cousas tan abstrusas. Todo mundo contento de facer paleografía ou diplomática con Olga Gallego. Punto 4. Vamos avanzando. Olga Gallego, arquiveira. Segundo, alleas opinións. Traio aquí a opinión de 4 arquiveiros vinculados por diversas razóns coa figura de Olga Gallego, antes de traer a miña propia experiencia. Vicenta Cortés. O seu labor
a fronte do Arquivo Histórico Provincial de Ourense, foi glosada por Vicenta Cortés Alonso, inspectora xeral de arquivos durante moitos anos e outra figura insigne da arquivística española, e a quen considero outra das miñas mestras. Destaca a continuidade na tarefa comenzada con Paixón por Ferro Couselo de incorporación de fondos documentais a ese arquivo, Arquivo de Ourense, a publicación da guía do centro e o traballo en comisión realizado por Olga Gallego e Pedro López para elaborar un cuadro de clasificación que posteriormente sería adoptado polo resto dos arquivos históricos provinciais e que aplicarían aos fondos da Fundación Penzol, e continuando a investigación con outro tipo de fondos faría en solidario achegas de interese sobre a clasificación dos arquivos monásticos e dos familiares, e dunha forma lóxica e natural ocuparíanse ambos os autores dos sistemas arquivísticos de Galicia en diferentes ocasións e con diferente motivo. Segundo autor, Antonia Heredia, mas nova en idade que a anterior, xa xubilada, pero non menos grande dende o punto de vista intelectual, tamén arquiveira, historiadora e americanista. Aínda en actividade irresistible a pesar da súa xubilación, fíxase na contribución a Beira Di de Pedro López, comillas, de forma decisiva na delimitación, na aclaración de conceptos básicos que non por ser básicos deixaron de perder a actualidade e siguen reclamando atención a análisis dos arquiveiros. Céntrase, di Antonia Heredia, nas agrupacións documentais ás que se recoñeció internacionalmente unha nova atribución. Os niveis de descripción cun artículo sobre a unidade documental e a norma ISAZGE, e glosa algunas das achegas que realizaron o seu día desde a definición de documento simple ou composto e as súas manifestacións principais de expedientes ou rexistros cando estudábamos a descripción en fondos de arquivo e series pechadas. El tercero, Luis Martínez, facultativo de arquivos, cunha intensa vida profesional e política, de facto, ten sido en este momento cesado na súa actividade de director xeral de arquivos e bibliotecas da Comunidade de Castilla-La Mancha, non sei se iso é unha glosa máis para o currículum, vinculado durante anos a Galicia como subdirector do arquivo do Reino de Galicia, escribió no mesmo libro homenaxe que Olga Gallego ten pouco que ver coa herdanza dun pasado autoritario e excluinte. Coñecedora de que a finalidade do arquiveiro e a xestión e a información garantir os dereitos de acceso dos cidadáns os mesmos e a conservar adecuadamente o patrimonio documental sen a futilidade da farándula cultural malentendida, soubo transmitir estas cuestións sin necesidade de acudir ao púlpito da universidade, ben necesario en outras ocasións. Moitos de cursos docentes se inspiraron máis nos seus artigos que na bibliografía en inglés ou na súa propia experiencia. Que é unha das mellores arquiveiras que deu a profesión e baste recordar algunas das súas obras máis significativas, soa ou en colaboración para ser conscientes da realidade e consistencia da súa obra. Os cuadros de organización de fondos, manual de arquivos familiares, etc. É unha das primeiras introducións na arquivística ou as caracterizacións de un sistema de arquivos. Os traballos que Olga dedicou a este tema, os arquivos familiares, decía Gabriel Quiroga, o 4 destos arquivistas que eu traio a colación e que non necesita presentación aos presentes, especialmente o seu manual de arquivos familiares, constituyen hoxe unha referencia inexcusable na bibliografía arquivística española na materia e unha guía no traballo cotidián de moitos profesionais. A proposta de Olga Gallego, continúa, demostrou que non existen atallos no traballo arquivístico e que os principios internacionalmente admitidos seguen a ter a suficiente fortaleza e flexibilidade como para ser aplicados a toda clase de fondos. Isto para os profanos ten que ver con unha batalla interna dos arquivistas
comunistas, os niveles do Consello Internacional de Arquivos, onde parecía que cas novas tecnoloxías tiña todo que ser posto patas arriba e que o noso traballo tiña que ser visto de perspectivas moi diferentes que non atinxisen os principios básicos de procedencia e outras cosas internas. Non, que tedes moitas. Punto 5. Vamos avanzando. A miña colaboración con Olga Gallego. Esto é máis persoal, como podedes encontrar. Traballo que supo realizar en colaboración, digo, de forma xenerosa, tacal fun, en moitos casos, destinatario afortunado. Impóñense as referencias persoais. Sendo eu un facultativo recentemente forneado, destinado en 1974 no Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra e posto frente do dominado en aquel entón Servicio de Arquivos de Pontevedra e, por suposto, preocupado, por non decir asustado, ante a responsabilidade inherente ao cargo, determinei buscar consello e seguridade na experiencia e coñecemento de Olga Gallego, que respondeu coa súa xenerosidade habitual, iniciándose unha colaboración que durou hasta o seu falecemento. Hai que indicar o contexto arquivístico galego dos anos 70, con escasos facultativos concentrados en Santiago, en Vigo e nas 4 capitais provinciais, pero na súa maioría bibliotecarios, ou ocupando prazas mixtas de arquivos e bibliotecas. Os únicos arquiveiros encargados só de arquivos eran Antonio Gilmerino, no Arquivo do Reino de Galicia, na Coruña, e Olga Gallego, directora do Arquivo Histórico Provincial e do Arquivo da Delegación de Facenda en Ourense. O que entón se denominaba o Servicio de Arquivos, que teño dito, ¿verdad? Dependente do Ministerio de Cultura. Gilmerino se aprovecto cunha misión e unha visión moi específica. Só Olga Gallego, polas súas funcións e intereses, respondía ás miñas inquietudes. Xa comentei os sólidos coñecementos de Olga en historia institucional, paleografía, diplomática, fondos documentais, etc. É dicir, a formación tradicional dos facultativos do Estado de gran erudición. Pola miña banda, recentemente aprobadas as duras oposicións a facultativo de arquivos do Estado, naquel entón, con coñecementos da cenza arquivística frescos e contrastados, ademais, no que por aquel entón era a meca arquivística dos arquiveiros españois, o Estaxe Internacional de Arquivos de París. Isto era como ir a Stafford ou algún sitio así, ou a Vancouver, ou evidentemente a Washington. Perdime. Xuntábase a tradición máis sólida coa actualidade máis prestixiada do momento. E dous caracteres e modos de traballar complementarios. Olga, de ampla concepción intelectual, pero desorganizada no material, pertencía á xeración heredeira das penurias económicas da posguerra. A mí correspondíame sistematizar as ideas por orden nos traballos e revisar as citas bibliográficas. Evidentemente, as mellores dotacións ornamentarias e as novas xarrancias para as xeneracións actuais, tecnoloxías do momento, estaban o noso favor, e un material de papelería máis abundante, entón, de repente, ter fichas, por exemplo, pois non sabedes o que foi aquilo. Caixas plegables, fichas de encargo, máquinas de escribir eléctricas, e, posteriormente, equipamientos informáticos. E a miña maior soltura no tema, naquele entón, cooperaban no labor. Hai outro elemento que quisese sinalar. O contexto sociopolítico, de cambio democrático, de organización autonómica, de renovación dos sistemas arquivísticos como froito da reorganización administrativa que nos preocupou e interesou vivamente. No meu caso, por unha determinada ideoloxía que non vou ocultar a estas alturas e que coincidía cun xeito de pensar de Olga Gallego profundamente democrática, mantendo o seu talante conservador. A información veraz, os estudios utilitarios, o ben común, a axuda ao cidadán e un concepto tan actual da función dos arquivos que hoxe, tras máis de 30 anos, e ao velo citado por terceiros, non deixa de sorprenderme a mí mesmo. Di Daniel Ocana, que é o arquivista do Tribunal Superior, Tribunal Constitucional,
que al apoloano 77, Olga Gallego, junto con Pedro López y Antonio Gil Merino, escribían as siguientes líneas nun libriño que constituía un panfleto. Panfleto no sentido primisenio da palabra panfleto. Ilustrado. Arquivístico no sentido más prístino da palabra. Comillas. Nos medios nos que se lle dá importancia á cultura e á historia, e máis os arquivos, domina unha visión limitada. Diríamos que demasiado culturalista da función que os derradeiros compren na vida de un país. Con grande facilidade, esquécese que os arquiveiros teñen o seu cargo arquivos administrativos, tanto como históricos, e que a información contida nos primeiros pode ser un elemento potenciador ou represor da democracia. A según como se procese e a disposición de quen se poña. Os arquivos presentan, xa que logo, unha dobre faciana. Por unha banda, forman parte esencial do noso patrimonio cultural. Por outra, son instrumentos de información de interese público e, como tales, deben ter tamén a función de facilitar o control popular do conxunto da administración. É actual, ¿verdad? Esta inquietude concretábase en relación ao xeral nas bases para a Organización Autonómica de Galicia, o Estudio de Sistemas, a Organización Autonómica Arquivística, enténdese, de outro calado, o Estudio de Sistemas, os problemas de acceso, e tamén nos traballos sobre o monte galego, non xa como información histórica, sino como elementos probatorios na recuperación dos montes do común de veciños por parte do campesinado que no tracto histórico da evolución da súa propiedade cara a épocas máis antigas levaba ao estudio da desamortización e das excepcións de venda de montes comunais existentes os documentos nas delegacións de facenda e máis cara atrás as informacións incluídas no catastro de Ensenada, os protocolos notariais ou os documentos judiciais. Tema este, o do monte e os montes comunais, que continuou preocupándonos mentras o problema xurídico perdurou. E esta idea, que non idealizo en absoluto, de servicio á ciudadanía, ao ben común, á colectividade, á patria moza, é un dos eixos do seu proceder habitual. Mencioné o catastro do Marqués da Ensenada. A maior e mellor fonte documental, como poden atestiguar os investigadores, ¿verdad?, para o coñecemento do século XVIII da Corona de Castela, de cuxo levantamento ocupouse a Real Intendencia de Galicia en Galicia, e cuxo arquivo fragmentouse entre as respectivas delegacións de facenda co tempo. Una das nosas primeiras inquietudes ligadas á implantación da informatización nos arquivos foi o intento de obter unha reconstrucción das xurisdicións territoriais a partir dun catálogo mecanizado do que expuxemos a metodoloxía, pero que non tuvo bo fin debido a un cambio de paradigma no Ministerio de Cultura que abandonou as descripcións parciais informáticas a favor das integrais de fondo, aplicando a norma ISAGE e tomando como campo de elaboración o Arquivo Xeral de Indias, naquela época en que había fastos que conmemorar e dinero que gastar. Era o quinto centenario do descubrimento. O traballo realizado por Olga Gallego relativo ao catastro de Marqués de Ensenada tuvo outros frutos. Decía María Dolores Pereira, comillas, é o resultado da labor de identificación, organización e descripción de documentos feita de xeito moi riguroso dende criterios sólidamente establecidos e concebido como un instrumento para facilitar o acceso dos usuarios, ofrecéndolles o máximo de información posible de xeito estructurado e intelixible para facilitar aos cidadáns o acceso ás fontes documentais que podan precisar tanto para acreditar os seus dereitos como para servir de fontes de coñecemento. Sempre o acceso aos dereitos á información. Como resultados palpables dos seus estudios relacionados co catastro, quedan os seus catálogos, a súa análisis do chamado macrodocumento e a súa reconstrucción sobre a administración galega no século XVIII.
Pola miña banda, un conxunto de ficheiros con datos recollidos sobre os cotos e sus jurisdiccións da antigua provincia de Tui á espera de, dun tempo libre que tal vez consiga na xubilación. Si non teño unha vida tan, en fin, tan asetreada como a que mencionamos anteriormente. Sobre o influxo posterior dos traballos de Olga Gallego relativos ao catastro, menciono outra vez a María Dolores Pereira, en nome esta vez do Grupo de Arquiveiros de Galicia, ao manifestar a súa vinculación e a súa débeda, este grupo no que eu tamén estou integrado. Na liña que ela iniciou, traballamos na organización de fondos, na normalización, tentando achegar consistencia nas descripcións, asumindo as novas propostas, analizando os documentos que custodiamos. E ata nos atrevemos a realizar, apoiándonos, por suposto, nos seus rigorosos traballos, a adaptación da descripción do catastro Marqués da Ensenada e a norma internacional de descripción arquivística. Bueno, miro que o tempo se bota en riba, ¿no? Entonces podemos retrasarnos un poquito. Sí. Moi tempranamente, tamén en 1977, elaboramos as guías do Arquivo de Ourense, a guía de Pontevedra baixo patrón similares, onde intentamos unha presentación dos fondos xerarquizados que non fose a da súa sucesiva recepción cronolóxica. Incitoume a colaborar na biblioteca da Fundación Penzol, posiudora de un rico patrimonio documental, ademais das súas inapreciables coleccións bibliográficas. E pouco despois sacamos a luz a guía deste centro, dando pista sobre algúns dos seus fondos máis significativos en relación ao galeguismo histórico, aos documentos relativos a Portugal existentes nela e a peculiar e elitista Escola de Cristo de Santiago, que debería ser algo así como Opus Dei no século XIX, máis ou menos. E preocupada pola falta de sistematización das clasificacións á hora de presentar os fondos documentales dos arquivos históricos provinciais, e tras recibir un encargo de Anabaz para estudiar o tema e un ensayo inicial nos arquivos históricos provinciais de Galicia para os que contamos coa colaboración de Mercedes Freire, directora de Lugo naquele entón, fixemos unha proposta que foi asumida por os responsables destos centros e transformada posteriormente en un manual que denominamos de organización de fondos e que me tocou coordinar. Siguen moitas cousas, relatorios, estudios, e, cando foi necesario, dar a voz de alarma sobre a situación do patrimonio documental de Galicia, Olga fixo sin ningún tipo de remilgos. A necesidade de transmitir estas inquietudes levounos a colaborar na impartición de cursos e conferencias que posteriormente serán ampliados en unha ponencia posterior. Pero digamos que xiraron, aparte de, en moitos lugares, en uno preeminente, a Escola Taller de Arquivos, do cual foi director e a profesora eminente. E tamén teño que mencionar as relacións con Portugal, a Asociación de Arquivistas e Bibliotecarios de Portugal e a nosa colaboración nos congresos nacionais da BADE e os coloquios galaico-miñotos. Para outros congresos, fixemos relatorios por encargo, ás veces o a limón, a veces en paralelo, con cousas máis ou menos similares e a veces absolutamente diversas. Lembrome de uno interesante sobre arquivos e documentación, outros relativos á banca, ás fondos bancarias, en colaboración e en unión con noso amigo o profesor Xan Carmona, mentras en outras ocasión fixémolas, como digo, por separado, sobre os concellos de Tui e de Ourense, alguna moi divertida como a cofradía de Santiago dos Cabaleiros de Ourense e os seus banquetes festivos, facían unhas comilonas de moito cuidado, bueno, aquelo era un menú de 20 pratos ou algo por el estilo, bueno, se pegaban unhas paparatas tremendas. Bueno, outras moitas cousas que nos servían tamén a nos para divertirnos. A última colaboración de envergadura foi o documento de arquivo, un manual que iniciouse con un artigo súo que fomos transformando progresivamente. A última de envergadura. E a última de verdade foi
un artigo sobre a biblioteca da Fundación Penzol como una parcela da inexistente, naquel entón, Biblioteca Nacional de Galicia, na homenaxe dedicada a Fermín Penzol no ano 2010, ano do falecemento de Olga Gallego. Debería traer aquí, finalmente, porque xa estamos no punto 6, solo queda uno despois, unha referencia a Olga historiadora, mesmo que non quero ampliarlo porque va a haber alguna comunicación específica. Debida a trascendencia da súa labor, a utilización directa da fontes documentais, a súa constante utilización dos documentos de arquivos e máis nas súas máis variadas tipoloxías e ao coñecemento profundo que tiña de toda clase, tipo e categoría de arquivos. Don Paco Fernández del Riego, tan entrañable sempre, escribía dela que manifestaba que non se podía facer historia sen fundamentar as fontes documentais solventes, fontes que cumpría analizar valorándoas, depurándoas. Cando oíamos falar de historias locales, sempre pensábamos na Ourense, a que tantas horas de pescuda e de historia lle dedicou Olga Gallego. Outras moitas citas de Jesús de Juana, quen encumbra, digamos, o valor de sus estudios sobre historia local, o Francisco Fariña, que afirmaba que constituye un referente preciso e imprescindible para tracesar a historia da cidade de Ourense. E, finalmente, cito tamén a Yolanda Barrio Canal, que colaborou activamente con Olga en diversos temas e que, falando dos seus traballos sobre a fidalguía intermediaria e os arquivos familiares, sinalaba que as decisivas achegas feitas por Olga Gallego dende a súa dobre faciana como arquiveira e como historiadora ao estudio da nobreza a través dos seus fondos documentais fragmentarios e dispersos, fundamentalmente os arquivos das propias casas e os protocolos notariais, achegannos ao coñecemento desta nobreza de segunda categoría no estamento nobiliar. Unha nobreza, como decía ela, e fidalguía provincial nunha boa parte ruralizada. Nestas alusións incompletas non podía faltar a súa historia das mulleres ourensáns xa citadas e outra que está, esperemos, pronto, que estará pronto, esperemos, no prelo. A súa contribución, o estudo interdisciplinar que o grupo Marcelo Macías dedica á comarca da Limia para o que preparou un traballo abrumador sobre a sociedade e economía na Limia do antigo réximen, que foi tema da nosa última conversación, en que con mente lúcida comentábame as dificultades e os puntos que habería que retomar neste inxente traballo na localización, interpretación e obtención de datos das fontes tan dispersas nel utilizar. E finalmente, punto 7, os recoñecementos. Olga Gallego foi secretaria e presidente do grupo Marcelo Macías, co que colaborou asiduamente, como se comproba na súa revista O Boletín Ourense. Tamén foi presidenta da ANABAD Galicia, Asociación de Arquiveiros, Bibliotecarios, Museólogos e Documentalistas de Galicia, e foi a segunda muller en entrar nunha institución tan patriarcal como a Real Academia Gallega, onde pronunciou o discurso de ingreso sobre un dos seus temas preferidos, barcas e barcaxes. En relación con estes cargos, Xulio Rodríguez, colaborador seu no grupo Marcelo Macías, sinalaba que outro aspecto a salientar da personalidade de Olga é a súa xenerosidade cos datos históricos que manexa e a súa capacidade de ilusionar e ilusionarse en novos estudios e proxectos. Isabel Blanco, presidenta de ANABAD Galicia, posto que no seu día ocupou Olga Gallego, sucedendo a don Paco Fernández del Riego, dende 1992 a 1994, en carta que lle dirixían a despedida, compartendo plenamente os calificativos que lle dirixeron amigos e compañeros, engadía que fuches e es unha persona capaz de serrar consenso, interese e afecto alá por onde vayas. E finalmente,
José Manuel Barreiro decía moi sagazmente: sempre houve na súa vocación arquivística un obxectivo de utilidade social. Este o aspecto que a mí me agrada máis de todos os sinalados ao longo deste texto, os que engadiría a súa independencia intelectual e o seu compromiso coa súa profesión e co seu país. Moito lle debemos, e conseguintemente o noso recordo debe ser prolongado e duradeiro. Por iso, atrévome a seguir porfiando en que o seu nome quede unido ao de o Arquivo Histórico Provincial de Ourense como unha homenaxe permanente á súa figura. A todos, moitas gracias pola vosa atención. Pilar. Temos aínda un tempiño para facer, non sei se un coloquio, máis ben un espazo para que algúas persoas presentes, se queren intervir, evocando a... tamén preguntando, pero digo evocando a Olga Gallego, porque creo que quedou bastante explícita a posición personal de Pedro e súa relación con Olga. Se queredes, pois podemos abrir un tempo para iso, se non, pois paramos. E aproveito tamén para saudar a presencia de Pilar Gallego aquí, e agradecerlle que este que se incorpore a estos actos, porque así nos fai máis presentes tamén a figura de Olga. A ver. Bueno, aquí hay gente que trabajó con Olga Gallego, gente que fue discípulos. Que por orden de impacto, índices de impacto, que se diría ahora, Dolores Pereira sería a máis indicada para falar, porque foi a máis citada, creo, despois de Olga Gallego e Paco Fernández del Riego, que non poden falar. Bueno. Queres decir algo, Lola? A ver, aquí. No, pero quedas gravada para a posteridade. É memoria. Eu o que teño que decir de Olga son solo cousas boas, claro. Fun alumna súa, aprendín moitas cousas dela e xa quixera ter aprendido moitas máis. Efectivamente, penso que é unha persona singular, que foi unha profesional excepcional e unha persona extraordinaria, da que falades constantemente e si vedes estar repetido constantemente esa referencia á súa xenerosidade, que é real. Ela nunca dixo que non a nadie que se acercase a ela para pedir calquer cousa, nunca. Nunca. Unha muller extraordinariamente xenerosa, que compartiu sempre os seus conocementos, que compartiu sempre sin ningún problema o que podía axudar, o que podía facer ela, estaba feito sempre. Entón, bueno, eu son partidaria como Pedro de que efectivamente o Arquivo Histórico Provincial de Ourense leve o seu nome, e así nos temos dirixido nesa solicitude desde a Navaz Galicia, por certo, co apoio desta institución, o Consello da Cultura, e tamén co apoio da Real Academia Galega e da Fundación Penzol, para pedirlle ao Ministerio de Cultura que, digamos, apelide o Arquivo Histórico Provincial de Ourense co nome de Olga Gallego. Estamos á espera de que o Ministerio conteste, non sabemos o que dirá. Pero penso que sí, que o merece, sí. Sí, Kiko Domínguez. Bueno, bons días. Eu sou o director da Fundación Penzol, ¿no? Un privilexio de que por Paco del Riego ser proposto para poder continuar de alguna maneira o labor de xestión ali. Eu oín falar de Olga Gallego pois moito antes que de incorporarme á Fundación Penzol, e escoitaba falar moi ben dela nos ambientes galeguistas, é dicir, Xaime Isla, Paco del Riego, fundamentalmente en Vigo, ou Ramón Piñeiro, Santiago, as súas mulleres, cosa curiosa. Esto, ese bo entendimento con ela, sempre facía referencia a Olga
como unha persona moi amable, moi tratable, moi familiar, ¿no? E sobre todo as referencias a que ao gran labor que estaba facendo na Fundación Penzol. Os que coñecíamos a Fundación Penzol desde outra óptica, é dicir, a óptica do apoio ao galeguismo, a óptica do apoio á creación da identidade, a óptica do apoio a reunións de tipo político, e de outro tipo que ali se facían, pois escoitábamos esta outra faceta importante, ¿no? Por tanto, digamos que a presencia de Olga Gallego nos medios galeguistas era unha presencia con un recoñecimento extraordinario. Pero ahora que me incorporei como director de xestión isto da Fundación Penzol, pois cada día escoito falar de Olga Gallego. É dicir, cada vez que se fai referencia a algo, bueno, de Olga e de Pedro tamén, O sea, todo hai que decilo. Cada vez que se fai referencia pois a calquer clasificación, a calquer documento, bueno, pois isto xa Olga, isto xa Pedro, isto, pero sobre todo Olga, que pasou moitos máis anos, que Pedro e tal. E eu o que quixera destacar, sobre todo, e isto sí que me parece que conecta de unha forma moi armónica co que foi o sentir galeguista, é a súa xenerosidade, é dicir, a entrega ao traballo, polo simple efeito de estar, aparte que supoño que lle faría unha satisfacción de tipo persoal pola súa formación e a súa profesión, pero de estar tamén construindo país, ¿no? E esa xenerosidade da que sempre se falou nos ambientes galeguistas e que, gracias a Deus, aínda sigue perdurando. Muy ben, Pejerto, hola. Solamente un pequeno apunte como usuario do Arquivo Histórico Provincial de Ourense, que é extraordinario, non é sabido, pois tuve a ocasión de tratar a algo con ela, pero bueno, as súas aportacións son arquivísticas, non as vou comentar porque non son competente para iso, non, xa está aceita por as persoas, vamos, expertas. Si teño que dicir que as súas aportacións históricas, non, creo que son fundamentais para a historia moderna de Galicia, e a veces non sempre valoradas como se debera, non? Quizá porque ela era unha muller moi tan rigurosa como modesta, non? Facía traballos moi importantes, pero digamos que presentábaos como sin dalle importancia, non? E algúas cousas que ten publicado, especialmente desde a miña perspectiva, a obra sobre o libro que ten sobre a organización político-administrativa da provincia de Ourense, é un traballo fundamental, que do cai moi pouco para Galicia do antigo réxime, non? Creo que ningún, para ninguna provincia, nada que este a altura do que fixo ela e que as fontes con fontes tan precisas, non? Tamén os traballos que publicou solo ou acompañada sobre a Fidalguía, non? Sobre, son moi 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 interesantes, ou bueno, o sea, o último que o dos últimos que publicou sobre as mulleres en Ourés, non? Fruito de unha pescuda nos protocolos, que o libro non dá idea do esforzo que hai detrás, non? Dos anos que ela estuvo, vamos, revisando, porque trátase de búsqueda de agullas nun pallar, non? Tal como é a fonte de protocolos. De modo que eu creo que a valoración da súa aportación á historia, sobre todo por parte de historiografía, non ten quizá o reconhecemento que merece, non? Quizá por non pertenecer a, digamos, que ao gremio profesionalmente, vamos, digamos que burocráticamente ao gremio de historiadores, non? E nada máis. Ben, alguna outra intervención? Entonces doulle de novo as gracias a Pedro por esta evocación tan sentida, tamén esta explicación sobre Olga Gallego, os presentes pola súa presencia, mesmo tamén pola súa intervención, e as 12 en punto aquí están convocados para a seguinte sesión. Bueno.